Bueno, esto de que paren la música significa que entro yo. Vamos allá. Bueno, vamos a hacer ahora un ratito un taller. Vamos, el taller tampoco es que os vaya a poner deberes ni que tengáis que hacer nada, ¿eh? Pero sí que es verdad que vamos a meternos en temas prácticos, en temas un poquito ya de gestión, de operativa, etcétera. Y en temas que yo creo que nos interesan tanto a las personas que están aquí representantes de empresas como a las personas que estáis aquí representantes de administraciones públicas y del sector público en general, ¿vale? Entonces, lo primero que voy a poner es lanzaros un vídeo que, bueno, pusieron en Madrid, en el Focus Group de la Unión Europea que hicimos de compra pública socialmente responsable y de contratos reservados, que lo pusieron como ejemplo de buena práctica. Es un vídeo del Ayuntamiento de Valladolid sobre una contratación de un contrato reservado que hicieron entre, pues, una empresa de inserción que se ocupaba de atender a la gente con problemas y que la contrataron para gestionar el albergue municipal. Lo van a contar el caso con mucho detalle y muy bien explicado. Es un ejemplo de sinergia Ai, estoy falando en castelán, perdón. É un exemplo de sinerxia perfecta entre o que un contrato reservado, neste caso, non é a prestación dun servizo que é para xestionar o albergue entre persoas que entenden todo da materia, que traballaban en empresas de inserción, e unha necesidade que tiña o Concello de que xestionaran ben ese recinto, esa entidade, sobre todo, bueno, nos tempos de pandemia. Entón, como vos lo decía, é un exemplo que sempre está é unha práctica, unha boa práctica. Hai varias en España que se consideran como boas prácticas e que, bueno, xa vos contarei despois onde podedes acceder a elas, de condicionantes sociais que se inclúen na contratación pública, e este en concreto era respecto aos contratos reservados, que é o obxecto da xornada de hoxe, vale? Entón, vamos alá. A ver. Está en YouTube, eh? Despois tamén o podedes ver. Modo cine, pantalla completa. Ha habido un antes y un después, que hemos cambiado el paradigma para poder trabajar. Anteriormente se trabajaba en una actitud, un marco de baja exigencia, se le daba alimentación y alojamiento a las personas sin hogar, pero a partir del COVID, en que por la situación sanitaria que se produjo a nivel mundial, se tuvo que dar una respuesta 24 horas de alojamiento a personas que estaban en calle, se habilitó de forma urgente el centro que actualmente tenemos como albergue municipal, y desde ahí es donde se planteó sacar un contrato reservado para este tipo de actuaciones, porque teníamos que ampliar fronteras. Se planteó con el COVID una intervención intensa en 24 horas y que además ofrece otros servicios, como es el servicio de centro de día, en el que personas que no están alojadas se sienten en calle o por diferentes circunstancias ves interesante el poder participar del centro de día de personas sin hogar y pueden acudir como centro de estar y también como partícipes en actividades organizadas dentro de este espacio de centro de día. La metodología de atención centrada a la persona es lo que nos está guiando y para eso tenemos que verlo desde un contexto global, de ciudad, de comunidad. Para eso, se tiene contacto continuo en un trabajo en red con las entidades del tercer sector, que ya se venía trabajando desde hace muchos años. Yo creo que realmente haciendo esta sinergia entre lo público y lo privado, Se puede conseguir, para empezar, profesionalizar más si cabe, ¿no?, el tercer sector en general, que es público y privado. Entonces, por suerte, en España hay un tejido importante de entidades sociales que trabajan, que tienen muchísima trayectoria a nivel de tiempo, y creo que es una forma de aportarnos entre todos, ¿no? Y si cabe más vocación o no, no sé, yo creo que no es cuestión de vocación, sino que realmente es mezclar toda esta información y trabajar de forma conjunta, a la vez que también es una forma de crecer, ¿no?, de hacer el tejido empresarial, no concentrar tampoco el dinero en lo público, sino también que sea distribuido, ¿no?, de forma un poco equitativa. Los resultados, están siendo bastante positivos. Pues yo creo que la gran ventaja que se ha conseguido con el cambio de modelo ha sido conseguir un centro abierto, en el cual esté integrado en la comunidad, en la sociedad, y desde ahí se parte a dar el apoyo a las personas, pero en comunidad, es decir, y tener esa atención de los profesionales de forma continuada, 24 horas, significa un gran cambio de modelo. Eso quiero pensar que es que realmente este modelo de atención centrada en la persona está trascendiendo y que realmente estas personas han conseguido engancharse de nuevo, ¿no?, en su etapa vital. Cuando entran aquí y se encuentran atendidos las 24 horas, que en cuanto tienen un problema siempre hay un profesional dispuesto a atenderlos, que tú le preguntes qué es lo que necesitan, cómo se sienten, que se sientan protagonistas de su propia vida y de las elecciones que están tomando, ellos empiezan a cambiar el chip, empiezan a mejorar muchísimo, es que mejoran todo, su salud mental, se van empoderando, mejoran su autonomía. Entonces, cuando tú ves que esa persona que entró aquí con esa serie de carencias, que ya con poquito que esté aquí y con la atención que recibe, va mejorando su calidad de vida, pues al final eso es lo mejor que tienes. Crean un vínculo con nosotros y aquí hay mucha gente que viene después de un año, después de varios años y te cuenta, pues mira, sigo trabajando, estoy aquí, ahora me he alquilado un piso, ahora tal, ahora esto. Las cláusulas sociales son necesarias, imprescindibles, porque no partes de una contratación pura y dura, partes de un trabajo previo, contextualizado también dentro de una comunidad, dentro de unos objetivos, dentro de unos planteamientos de intervención comunes. Bien, esto es lo que os quería enseñar. Veréis, como veis, este contrato pasó de ser un albergue en donde se daba de comer y dormir a la gente que no tenía hogar, outra vez, pasou dun albergue que dábaselles de comer por non a xente sin hogar, simplemente comer e dormir, supoño que xestionado por unha cociñeira, un porteiro e nada máis, a ter un servicio asistencial integrado de axuda e con competencias profesionais idóneas e aptas para facer eso, o seguimento do tratamento da xente que está en esas condiciones de vulnerabilidade. Entón, o servizo o prestaba o Concello e pasou de ser un servizo con moi pouquiñas exixencias a ser un servicio moito máis potente gracias á integración dunha empresa de inserción ou un centro especial, non sei exactamente que era, pero bueno, na levanza dese albergue. Para que vexades que ás veces temos que darlle así un poquiño de volta aos pregos, ás necesidades que temos, como mellorar esas necesidades desde un punto de vista social e por onde podemos avanzar nesas formas de actuar. Que dase moito, sobre todo nos contratos de servizos, vale? Un contrato de suministro sempre é unha cousa máis medida, no que, bueno, tenemos que incluir cláusulas sociales, bueno, aínda que servizos, pero o máxeral é que sexan medioambientais. Pero, bueno, pero nos contratos de servizos é moi fácil que moitos servizos que prestan as administracións públicas e o sector público teñan ese plus de avanzar millorando a prestación do servizo, en este caso vinculado a un contrato reservado, como era este, cunha entidade social. Ben, entón, este era este caso, pero tedes que ter en conta que... Ah, sí, aí va, que fixen? Que fixen, que eu a lío... Bueno, volvemos aquí. Tedes que ter en conta que as empresas se dedican a moitísimas cousas. Non solamente a prestacións de asistencia social, senón que fan cousas, construyen cousas, fabrican cousas, reparan cousas. E aquí é o momento no que me gustaríame moito pedir a todos os representantes que hai aquí de empresas de inserción e de centros especiais de emprego que se levanten, se presenten, digan a que asociación representan e que actividade económica teñen. Hai un tema, todas van a ter como obxecto social a incorporación de persoas en grados de vulnerabilidade, en estados de vulnerabilidade ao mercado laboral, etc. Ese vai ser o obxecto social que atopedes en todas as súas documentos constitutivos, vale? Os digo efectos de contratación porque é un tema que... Pero si é certo que logo eles definen tamén a súa actividade económica. Entón, en ese aspecto, supoño que pois terán o IAE tamén, non? Como os demais. Pagarán o IAE ou estaríades exentos, supoño. Non estades exentos de IAE? ¡Ah! Pois mira que hai excepcións de IAE, eh? Ah, no, xa, pero digo, como hai moitas exencións do IAE, por a primeira actividade, non chegaron... Igual, a mesma que, vale, non tedes unha exención específica, tedes os mismos requisitos. Bueno, pois eso. Pero é certo que non podedes pedir e exixirles que no seu obxecto social veña exactamente esa actividade económica, porque é certo que a maior parte dos seus obxectos sociais van vinculados a traballo de integración laboral, vale? Pero as súas actividades económicas sí. Entonces, aos representantes de empresas que se levanten algún, e que pouco a pouco vamos facendo unha rolda, se queredes, se decides a que vos dedicades, e que ámbito de contratación vos interesaría desenvolver. Así vos coñecemos. Veña, empezamos por esta primeira fila. Bueno, Felipe Ovalle, gerente de Emprego Social. Somos un centro especial de empleo que está en el área de Coruña. Trabajamos todo lo que es Coruña, Arteixo, Cambre, Bergondo, Cee, Carballo, bueno, toda esa zona. Objeto social, inclusión laboral, inclusión y formación laboral de personas con discapacidad. Claro. Y o en riesgo de exclusión laboral. Pero también realizamos dentro del objeto social trabajos de jardinería, limpieza viaria, limpieza interiores, otros tipos de servicios auxiliares. Tenemos un vivero de producción de planta ornamental y planta aromática para jardinería o para suministramos también a clientes privados a gardens. Y bueno, y también hemos hecho otras actividades, pero bueno, enfocado a la administración, pues sobre todo eso, trabajos de jardinería, limpieza viaria y limpieza de interiores, básicamente. Perfecto. En jardinería entrarían casi todas las administraciones, Sí. la verdade. Nada, bo día eu son Silvia Lende, levo a xerencia de Accede Social, que é transporte adaptado, transporte de viaxeiros. Ajá. Entonces, por un lado, obxecto social, creación de oportunidades laborales para a integración de persoas con disca. Claro. Centrada no transporte de viaxeiros, centrada especificamente no adaptado, e tamén facemos formación precisamente para profesionalizar todos os perfiles, tanto de acompañamento, pois promocións para carné de conducir bus. Cal é a idea? Hombre, de entrada, que poidan traballar con nós. Pero non necesariamente. Claro, que poidan ter salida no mercado. Ao final se trata de dar formación, dar experiencia e que despois podan traballar nesta empresa ou noutras do sector, cubrindo necesidades e un pouco este obxectivo de recibo unha axuda? No cobro, cotizo, pago mis impuestos. Claro. Esta é a idea. Perfecto. Entón vos vades máis ca xente de transportes que están agora na Consellería de Presidencia. Xusto, de feito, o SGAM está ahora en Presidencia, aparte de centros de día do consorcio. Tamén o consorcio, claro, Xusto. sí. O Consorcio Galego de E en Servicios de Igualdade sanidade, pois no Sergas tamén algo podedes, Claro. co casto pero cas ambulancias eso non sei como teñen regulado eso. Son licencias Ben, diferentes. mellor sí, política Sí. social ou polo consorcio, sí. Xusto. Moi ben. Gracias. Hola, bo día. Doute a espalda, Elena. Nada, sí. Nada, son Charo González, empresa de inserción Cormo Integral. A entidade é a Fundación Érguete, nosa promotora, e nos dedicamos a traballos de, bueno, forestales, xardinería, todo o que ten relación co medio ambiente, vamos, temos brigadas de desbroce, e tamén temos un traballo que é específico relacionado con un proxecto do Concello de Vigo, que é Cuidadores de Barrio, que é atención a persoas en situación de dependencia, o sea, dependentes pero na calle, para facer os seus recados. É un exemplo diso, pero é un proxecto relacionado moito coa administración local neste caso. Ai, e non sei por que me poño nerviosa. E nada máis. De que ter que actuar sin saber que ter que actuar. Bueno, son Eva Martínez, da Roupa Santiago. Somos unha empresa de inserción. O noso promotor é, bueno, Cáritas, porque somos o brazo social de Cáritas. Pertenecemos tamén á Cooperativa Nacional Modarre, a nivel xa nacional. Dedicámonos á xestión de residuo textil, a toda a xestión da roupa de segunda man, ofrecendo oportunidade claramente á reinserción das persoas. Moi ben. Son os contenedores vermellos que vedes na... Bueno, en algún blanco, estades cambiando o color. Pois a mí gustábame o vermello, ves? Era así como... Ah, non me digas sí, pois que pensei que era unha sinal identificativa vosa, porque era moi chamativo, a verdade. Bueno. Voy. Buenos días, yo soy Fernando Tellería, trabajo en Irmás Hospitalarias en Betanzos, llevamos 100 años allí trabajando en discapacidad intelectual y llevamos 23 con una lavandería que era un centro ocupacional. Nos pareció que ya era el momento de convertirlo en un centro especial de empleo. Estamos a la espera de la inspección de traballo para que nos dé el último visto bueno y ya ser un centro especial de empleo. Trabajamos con Felipe, que ellos todo lo que es jardín, cuidado, lo que no es, digamos, monte, nos lo cuidan ellos. Y a través del centro especial de empleo conseguiremos la inserción de todas las personas residentes usuarias que tenemos y son susceptibles de inserción, pero ya nos hemos tenido que abrir bueno, pues a nuestro entorno, Betanzos, hasta Coruña, Arteixo, porque demandamos más personas. El nuestro es un caso muy fácil de... Llevamos 23 años lavando, dar el paso era muy, muy sencillo. Claro. A experiencia, un grado. Bueno, bos días a todos e a todas. Eu son Rafael Pichel, son de Ilunion. Ilunion é o grupo de empresas da ONCE a súa fundación. Eu dirijo unha lavandería industrial aquí en Santiago de Compostela. Somos ahora mismo en plantilla unos 200 traballadores, 210. Lavamos sobre todo roupa para hospitales, hoteles e moita roupa vestuario laboral. E nada, esa é a nosa función. E xa tedes moitos contratos públicos, non, vos? Sí, nós estamos lavando ahora como públicos todos os hospitales da EOXI de Pontevedra, as de Orense, e pois como contratos reservados temos dous así bastante pequeniños que é de vestuario laboral, de gestión de vestuario, como é o Laboratorio de Saúde Pública ou a Inspección Veterinaria. Pero vos xa competides en reservados, non? Sen que sexan contratos reservados, quero dicir, xa tedes Hombre, músculo... nós o dos contratos reservados é algo moi residual, moi, Claro, moi, moi por eso residual. te digo que tedes capacidade Que sacan de reservados e podemos ir a eles. Tamén podían ir Claro. eles, pero bueno, os contratos reservados solen ser contratos moi pequeniños. Por eso. En hospitales estamos falando de millóns de Por euros. eso, sí, sei, no, ben, moi ben, ves? Bos días a todas e a todos. Eu son Ramón Gómez Crespo, presidente do proxecto Home Galicia. Aínda que temos unha EIL, o obxectivo é, pois, puxémola en marcha no 2008, 2009, ca crisis xa económica aquela, aínda que, diríamos, o noso traballo mayoritario é a rehabilitación e reinserción social de persoas con problemas de adiccións. Bueno, naquel contexto, tiñamos unha serie de persoas máis descualificadas, diríamos, que lle era moi difícil a inserción laboral, puxemos en marcha a EIL. Bueno, basicamente o que facemos é empoderamiento, cualificación e formación das persoas que se incorporan a EIL, e o traballo que desempeñan é un cebadeiro de becerros, polo tanto, temos unha media de 7 persoas, 8 en plantilla, sobre todo. O importante dentro do noso colectivo é que é un ambiente moi favorecedor, diríamos, da consolidación do proxecto de rehabilitación e de consolidación un pouco como unhas persoas aptas para desenvolver despois a inserción laboral en calquer outro empresa, que é o que pretendemos, o que buscamos e o que deseamos. Por lo tanto, o noso obxectivo é precisamente que ese tempo que botan na IL sirva de empoderamento para que logo sea facilitador da consecución dun traballo en empresas fora. Moitas grazas. Hola, eu son Maica Beltrán, pertenzo a Vivir do Traballo, que a nosa entidade promotora é Boa Vida. Estamos na zona de Pontevedra. Pontevedra e aledaños, non? Porque cada vez nos demandan tamén máis apoio dos concellos do alrededor. Nós especializámonos sobre todo que en textil, recollemos textil, reutilizaje, recollemos tamén para reciclaxe, pequenos, o sea, enseres, bueno, pequenos e cada vez máis non tan pequenos os enseres, e un pouco tamén de pequeno electrónico. A verdade é que aquí hai que dicir, en base á nosa experiencia, que a sociedade está cambiando moito e que cada vez todos e todas reutilizamos e reciclamos cada vez máis. Creo que é un campo que aí boto o guante ás administracións que teñen que, gracias pola concienciación que fan, e que apoien as empresas de inserción, non? Que aí temos un bo canal para insertar a toda esta xente. Temos neste momento a 11 persoas traballadoras. Nos gustaría moito poder chegar a máis xente, chegar a máis concellos e traballar aí, Fenomenal. codo a codo. Bueno, bos días a todos. Eu son Xoán, proveño de Amicos e nós temos unha pequena empresa de inserción e un pequeno centro especial de emprego. E a misión nosa é coidar das persoas máis fráxiles e coidar do planeta. E dentro desto, pois facemos moitas actividades, sobre todo as que teñen que ver as ligadas co impacto social e o impacto ambiental. Comúnmente moitas se coñecen como traballos forestais, coidado de parques naturais, proxectos de bloqueo de especies invasoras, proxectos de rexeneración e de restauración de ambientes. E por outra parte tamén temos unhas pequenas brigadas que se fan conservacións de espacios públicos como colexios, edificios de administración pública e a maiores tamén traballamos en proxectos de innovación no que son as partes máis de restauración e de conservación xunto con alianzas con corporacións públicas e corporacións privadas. Pero o máis importante é do que aquí, que eu aquí vexo a moitos amigos e cara coñecidas, aproveitar para, primeiro, aos que estás das empresas, agradecer ás federacións e a asociacións darlle voz, ver as caras conocidas que traballan na administración pública que levan moitos anos empuxando e poñendo o graniño para que esas persoas das que coidamos teñan unha vida, pois a maior das súas dificultades, teñan unha vida plena ou máis vida independente. E despois tamén agradecerlle e trasladarvos que cada unha das persoas que falou, non as coñezo personalmente, pero sigo a súa trayectoria, teñen un compromiso moi importante cas persoas e ca sociedade, e que son das de verdade. Estas empresas que son das de verdade e creo que son as empresas que ahora mismo necesita a sociedade e o mundo para xirar un pouquiño o ritmo e esta a veces deriva que levamos. Elas son a clave para cambiar e transformar a sociedade e que con un pequeño granciño de area dun contrato reservado, crédeme que se fai moito e se pon a semente para que florezca e evolucione esta sociedade que a veces tanto criticamos e que cun pequeno gran podemos cambiar. Gracias por asistir e, sobre todo, por escoitarnos e poñernos cara. Gracias, Xan. Hola, eu son Javier, traballo nunha asociación de persoas con discapacidade intelectual, Asociación Aspas, aquí en Santiago. Nós, bueno, dedicámonos un pouco á discapacidade intelectual e a todos os ámbitos da súa vida, Nós non creíamos no tema dos centros especiales de empleo. Nós temos agora un centro especial de empleo, pero por finales dos 90 empezamos con proxectos de inserción laboral en empresas ordinarias e, bueno, pois bastante ben, había esos proxectos europeos e funcionounos moi ben. Pero quedábanos moitos perfiles de personas que non éramos capaces de levalo á empresa ordinaria. Entonces foi cando rompemos a nosa filosofía de non creer nos centros especiales de empleo e dicir, pois temos que ir por aquí. Non queríamos ser empresarios, pero vamos a ter que meternos empresarios. E non é o noso obxectivo, pero o noso obxectivo é dar traballo ou posibilidades ás persoas. Entonces constituímos ese centro especial de empleo alá polos anos 2002, 2003 aproximadamente. Eu creo que temos un contrato. Acórdome que tuveramos unha reunión co concello, co alcalde de Santiago, que era Sánchez Bugallo naquel momento, e veu pola asociación e dixo, que queredes? E eu díxenlle, cartos non, quero xardíns. E dixo, coño, de eso teño. <laughs> Pero claro, mirei po presidente meu, miroume con mala cara e díxenlle, bueno, cartos tamén, claro. E aí empezamos a nosa primeira, digamos, a andaina no tema ese, na xardinería, vale? Isto naciu a actividade de xardinería, que, bueno, hoxe basicamente seguimos con ese parque, concursou moita xente e, bueno, reservado non sempre, ao principio non era reservado, agora xa é reservado, incluso ten a subrogación do personal, o sea que, bueno, eu estou tranquilo que aínda que nós perdamos o parque, os traballadores siguen, que é o noso obxectivo, non? E despois, bueno, empezamos con eso, tamén fixemos, e conto esta anécdota porque a veces non tes a actividade, pero se hai voluntad desta parte técnica da administración, pois a veces surgen cousas así. Nos había un señor en Teo que tiña unha explotación de maceiras e nos collemos ese, el xubilábase, collemos esa explotación de maceiras e empezamos a comercializar as mazás. Entonces, cando colles as mazás, can moitas. E dice, que facemos con todas estas? Que can? E díxonos alguén, en Boqueixón, en Sergude, hai un centro de cabalos que e danlle de comer mazáns. É dicir, alá me vou a venderlle as mazáns ao centro. E dime, no, tes que ir á Consellería de Medio Rural. Fun á Consellería de Medio Rural, falei con un subdirector, e dime, por suposto, claro, porque salíanlle moito máis baratas as nosas mazáns que ya estaban comprando na frutería. E 2 semanas despois, ou 3 semanas, chamoume e dime, oye, e poderíades levar ao centro? Nós non tiñamos ni idea de cabalos. Nin seguimos tendo, pero, <laughs> bueno. Entón, pois empezamos outra actividade por unha iniciativa dun subdirector que tiña un problema nese centro porque, bueno, levaba a determinada empresa que lle daba moitos problemas, e aí empezamos esa nosa actividade e levamos, pois, eu creo que aí falabades que no ano eran 25.000 euros da administración, eu creo que esos datos están mal porque nós xa levábamos, creo que desde o ano 2014 ou así, levando ese centro. Bueno, e xeneramos outra oportunidade, moitas veces que, aínda que si preguntades, seguro que si nos dades marxen e tempo, montamos a actividade. Moi ben, pois nada, De todas formas, levamos tamén, <laughs> facemos tamén isto de lavandería e limpeza, e si queredes contar, e antes de nada, despois sí que quero falar ca representante de ACEDE, porque ao mellor tamén podemos facer negocios. Moi ben, ves? Esto funciona, as sinerxias están sendo fantásticas. Público, privado, entre vós, moi ben, moi ben. Bueno, máis cortiños, por favor, porque é superinteresante o que contades, pero entonces non podo contar nada máis. Sí, eu teño fama de breve, o sea que sin problemas. Son San Jardón, son o xerente da Asociación Aixiña de Ourense, unha entidade fundadora de Cogami integrada en Cegasal, non? Somos un centro especial de emprego desde o ano 92, temos varios epígrafes técnicos de actividade, pero basicamente se resumen en tres actividades principales. Servizos sociais, de atención a persoas, temos unha residencia de 22 plazas de persoas con discapacidade e gran dependencia, un centro de día de parálisis cerebral, de rapaces e rapazas con parálisis cerebral. Atendemos un servicio mediante contrato público normal administrativo do Concello de Ourense, nun centro de día de persoas maiores, e despois xa temos unha actividade. Mais que se puxo en marcha en torno aos anos, pois creo que foi no ano 2001, 2002, de servicios de catering, hostelería, que estamos prestando servizos a empresas privadas dali dos polígonos de Ourense. Tivemos experiencia en contrato reservado, lote 16 de comedores escolares da Xunta, e xa non estamos. E despois xa, temos algún aspecto máis, algún taller productivo de fabricación de cousas para empresas alí no polígono de Ourense, non? Somos unha plantilla de 123 persoas neste momento. Non pequena, moi ben. Hola. Bueno, pois eu son Raquel Alvite, son xerente de Combina Social, que é un dos centros especiais de emprego que creou Cogami. Dedicámonos a servizos auxiliares, polo tanto tamén pagamos uns cuantos IAES, o sea que estaría ben eso que acabas de comentar da exención, porque además, aínda que sean servizos de poucos meses, hai que darse de alta bueno, Eso. Nada, que o apuntamos para pedilo nalgún sitio, eso. Pedir. Eso Bueno. é Facenda Estado, non é Facenda da Xunta. A Facenda da Xunta non leva o IAE. Bueno, nada, dentro das nosas actividades están, bueno, pois eso, hai servizos de conserxerías, de controles de accesos, servizos de limpeza, actividades de loxística, temos tamén servizos administrativos, temos un call center, bueno, diferentes actividades e tamén estamos abertos a novos proxectos. Isto traballamos xa dende fai bastantes anos en moitas licitacións coa administración, ben reservadas ou ben abertas, porque, Claro. bueno, o que buscamos é a inserción e sempre que se poda ir, pois vaise. E, bueno, en resumo... Moitas grazas. Quedan dúas. Hola, bo día a todos. Eu son Sandra Camaño e represento a Mais por Vir Xestión Social. Somos un centro especial de emprego de iniciativa social. Nacemos no 2013, a Asociación Íntegro foi a que creou o Centro Especial de Emprego. E, bueno, somos unha empresa de servizos. Realizamos servizos de limpeza, mantemento de mobiliario urbano, conserxería, un pouquiño iso. E, bueno, o noso maior logro é a creación de 70 postos de emprego para persoas con discapacidade no rural. E, bueno, con respecto aos contratos reservados, pois, bueno, nós traballamos na nosa contorna con varios concellos, mediante licitacións, pero ningún deles con contrato reservado. Ah, non, pois mira, vos coñezo por contratos, pero non pensei No, que serían reservado reservados. Ningún. Vale, bueno, vale. a maior problemática ahora dos contratos pois é o tema da subrogación. Por contratos de limpeza, sí, me cos coñezo, sí, claro. Bueno, máis nada, gracias. Bos días, eu son Antonio Pena, son o xerente de Coregal. Coregal é unha empresa que se dedica á xestión integral medioambiental. Pertencemos ao grupo Cogami Empresas. Somos 236 traballadores repartidos en catro ecoplantas na provincia da Coruña e Pontevedra, en Santiago, Carballo, Boiro e Mos. Nos dedicamos tanto a servicios medioambientais na parte pública como na parte privada. Sí é certo que temos algún contrato que se fixo mediante contratos reservados, moi poucos, dous. Vale? E pois, comentar que nos dous últimos anos na parte de recollidas non se licitou ningún contrato reservado. Cero patatero. Cero patatero. Pois eso ten que cambiar, non? Con nova lei. Esperemos que sí. Bueno. E non teño moito máis. Bueno, entón, partindo de que sabedes que fan moitas cousas, o tema é como sabemos o que fan, como sabemos como encontralos, como atopalos, cousas deles. Entón, este é o catálogo do que vimos falando casi toda a mañán, en distintos momentos da conversa, porque, claro, todo o mundo é consciente de que esta é unha ferramenta fundamental para que os órganos de contratación busquemos as entidades sociais, porque sempre vos dixen, a administración non vai ir a buscarvos. Tedes que aparecer, darvos a coñecer vos, ou ter ferramentas como sería esta, en onde sexa moi fácil atoparvos. Claro, que problema ten este catálogo? Primeiro, este catálogo está fenomenal xa dixeron antes que foi pioneiro en España, están todas recollidas, porque mirade, entrades aquí, consulta o catálogo, e temos aí todas as entidades sociais. Asociacións, centros especiais de emprego, comunidade mancomunidade de montes, confradías de pescadores, cooperativas, empresas de inserción, fundacións, mutualidades, sociedades agrarias de transformación e sociedades laborais. Aí está todo o que é a economía social galega. Ben, que pasa? Que sabedes que os contratos reservados solo van dirixidas a dous tipoloxías moi concretas, que son as empresas de inserción e os centros especiales de emprego de iniciativa social, porque aquí están todos, os de iniciativa social e os de iniciativa privada. Entón, o primeiro filtro que necesitamos e que temos pedido á Consellería e que polo que vexo xa está traballando nel, bueno, fará, non lo pode alcanzar máis tarde, o primeiro que lle pedimos sempre foi haznos dentro deste catálogo, dentro del, porque tampouco hai que facer cousas distintas, dentro deste catálogo, como un apartadiño específico para os órganos de contratación, tanto autonómicos como locais, de calquera, que dime solamente as empresas de inserción laboral e centros especiales de emprego que están en Galicia. Con eso xa temos acotado o firmamento do obxecto. Bien, dentro desto, a maiores, temos outro pequeño problema, e é que, mirad, poñemos todas as empresas de inserción da provincia. Bueno, a actividade, como todas as actividades, ao non estar tipificadas, xa é un problema, porque as actividades poden ser falarse de distintas formas, cada un ten unha forma de expresión, ao mellor te a mesma actividade, pois xardinería, pois ao mellor mantemento de xardís, en outra pon xardinería, en outra tal. Entón, que lle pedimos tamén neste catálogo como millora? Como toda a contratación pública traballa cunha codificación europea que se chaman CPVs, que son xa uns arboliños que van desagregando por actividade hasta un grado de especificidade moi grande de eu construo pilas para móviles, pois nada, empezando por arriba, entonces te pedimos que se adapten as actividades que constan en cada ficha de cada unha das empresas como a vosa actividade principal ou secundaria, que se poida facer unha búsqueda por CPVs. Porque é certo, nós cando compramos ou contratamos un servizo de xardiñería, pois temos os CPVs moi claros. O que necesitamos é que poñamos aquí CPV en A Coruña e me saian todas as empresas de xardinería que poden traballar nese ámbito. Entón, problema que temos, por exemplo, das empresas de inserción. Vamos con estas. No, non é nada personal, Isabel. Simplemente, es que sois menos. Problema, por exemplo, abro uno, Amicos, que había gente de Amicos, ¿no? Vale, si yo abro la ficha de Amicos, ¿eh? Servinserta. Properdis, sí, claro, es que me sale NIF, nombre, ya me sale ahí Properdis, empresa de inserción, Concello de Oleiros, Ribeira. Bien, me pone datos de la actividad, ninguno. Malamente podemos saber, a qué os, si nos ponemos aquí lo que os dedicáis, no vamos a poder contrataros. Entonces, hay que completar estos datos. Esto es un aconsejo que os doy a todas as empresas e a todos os centros que estades aquí. Tedes que atender ben esta ficha e tela o máis completa posible, dentro dos datos que actualmente se piden. A maiores, en previsión de que podamos ter pronto unha en produción, pois unha versión lite, digamos, para a contratación pública, é moi conveniente que vayades vinculando a vosa actividade cos CPVs, para que nós teñamos un buscador que nos faga rapidamente atopar as empresas idóneas para o ámbito necesario para proceder á licitación. Vale? Vamos a coller outra, a ver si esta ten a materia, porque o problema que tiñamos... Queredes soplarme unha ou non? Cal? Cormo Integral. Esta. A ver, eu poño accións. A ver. En accións, el Cormo Integral, temos tal, datos da actividade, Cormo Integral, poñedes o logo, ben grande. Temos un dosier e mira, na descripción poñedes, veis? Traballos de xardinería, mantemento integral de xardines, deseño e posta a punto, instalacións de rega, poda de árbores, arbustos, traballos ambientais, recuperación de espacios degradados, limpeza de sendeiros, mellora... Bueno, maravilloso. Isto é o que hai que facer. Pero vinculalos aos CPVs para que nos sexa a nós máis fácil buscar, vale? E tamén tedes que poñer o ámbito de traballo que tedes, loxicamente, porque non hai xente que traballará só en Pontevedra, hai xente que traballará en toda Galicia ou xente que traballará só na comarca de Lalín. Entón, ese é o punto de perfeccionamento que temos traballo todos, as empresas para mellorar as vosas fichas e a Xunta para facer unha pequena modificación no catálogo que nos permita pois ter esta información ben. E por finalizar, outra cousa que vos quería enseñar é un consello. Vamos a ver, a maior parte dos contratos que vos van chegar, que non teñen por que ser, ao principio de todo dixemos que podían ser calquer tipo de contrato. Podes ir a un procedimento aberto, a un aberto armonizado, a un que queira do bueno, a un procedimento aberto. Podes ir a un procedementos de hasta 5 millóns en obras e 250.000 sin ningún problema en servizos e suministros, vale? Pero, problema, a maior parte, non nos vamos a enganar, van a ser contratos pequenos, vale? Suelen ser micropymes con un alcance relativo e non sodes beneficiarios, sacando Ilunion ou Coregal, que son as dúas así como super potentes, pero é verdade que non tedes capacidades moitas veces para asumir contratos moi, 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 moi grandes. Entón, me perdín, non sei o que vos iba a decir con isto. Os procedementos, perdón. Como os procedementos máis comúns que vos van chegar son procedementos contrato menores e tamén procedementos abertos simplificados, abreviados ordinarios, que son procedementos que chegan hasta 80.000 en obras, hasta 60.000 en suministros e servizos. Esos serían os simplificados abreviados. E os que chegan a 2.000, a 2 millóns en obras ou 143.000 en suministros e servizos. Ese sería un pouco o tope de voso hábitat natural de traballo. Entón, que saibades que para presentarvos a procedementos abertos simplificados, tanto ordinario como abreviado, tedes que estar inscritos nun rexistro de licitadores. Entón, o seguinte consello que os teño que dar é que estedes dados de alta ou ben no rexistro de licitadores da Xunta de Galicia ou ben no rexistro de licitadores do Estado, no ROLECE, que xa antes falaron algo aquí deles, e que teñades esa inscripción feita xa agora, hoxe, pola tarde, vos poñedes, o sea, tela antes de presentarvos a licitación, porque si esperades a ter unha licitación que vos interesa para daros de alta, no noso rexistro, teño aquí as persoas que o levan, en 2 días o tedes listo, vale? Pero no Rolece non, eh? Tamén vos lo digo, no Estado non tedes en 2 días listo a inscripción. Entón, a outra páxina que vos quería enseñar é que poñedes SICON, que é Sistema de Contratación Galicia. En esta páxina, SICON, lembrade, SICON Galicia, en esta páxina atopades, bueno, como presentar unha factura cando traballades coa administración. Atopades os servizos do Rexistro Xeral de Contratistas e como inscribirse. Se picades aquí, vedes aquí, guía informativa de que é, a inscripción no rexistro e os requisitos que tedes que ter, como hai que modificar os datos unha vez que esteades inscritos, se hai un cambio de apoderado, etcétera. Os formularios que vos pedimos xa os tedes aí todos, non tedes que andar buscando ningún formulario por ningún lado. E logo, nada, simplemente consultalo para ver que está todo o día. Pero, bueno, basicamente sería aquí, na inscripción no rexistro, que aquí explicamos todo, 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 con moitísimo detalle, e teléfonos e todas as direccións. Mirade, se vamos a persoas xurídicas, xa poñemos. Para iniciar os trámites de inscripción, recoméndase empezar por obtener un documento de bastante, bla, bla. Bueno, pois aí explicamos, poñemos aquí todos os teléfonos, e vai pasiño a pasiño para poder acadar este trámite dun xeito rápido e fácil, vale? Se o facedes no Estado porque tedes ansias de contratar fora de Galicia, aí xa tedes outra páxina e non me responsabilizo da rapidez da xestión. Pero bueno, esta sí que me interesaba moitísimo enseñarvos. Entón, bueno, xa vos digo, é obrigatorio, además, non é opcional estar nun inscrito, non rexistro. O rexistro era para que non tiveran que presentar as empresas as mismos documentos cada vez que se presentaban a unha licitación. A escritura de constitución, quen é o apoderado, todos os documentos. Entón, que facían? Se registraban, en Galicia leva funcionando dende o ano 95. Se metían nun rexistro e nós somos fedatarios de que temos esa información e poñemos os datos nun papeliño que chega a todos os órganos de contratación de Galicia, non só da Xunta, sino tamén dos concellos. Co cual é un documento que é moi importante que teñades ben ao día e a partir de aí vai ser facilísimo a presentarvos a licitacións públicas. Pola miña parte, bueno, he pensado contaros algunha cousiña máis, pero bueno, pouco máis queda. Esta páxina de interés, que sí que é verdade... A ver, espera, que yo no cogí el PDF y claro, así estamos, como estamos. Estamos con el PowerPoint, cancelar, no guardar. Ah, ¿dónde tenía yo el PDF de aquí? Taller PDF, aquí está. Que es casi linkeo mejor, claro. Bueno, recomendaros esta página de la Comisión Europea, que es la de la compra pública socialmente responsable, ¿vale? En donde podéis encontrar, luego le ponéis como tengo yo, el traductor automático de Google, para que me ponga todo en castellano pitando. Pero bueno, aquí encontraréis tres documentos que me parecen muy, muy interesantes. Uno es una guía para contratar socialmente, la guía de contratación socialmente responsable que emitió la Comisión Europea, que es muy importante que la tengáis muy interiorizada. Luego, un documento que lo tenéis en castellano de 71 casos de buenas prácticas vinculados a todo este tema también de la contratación social. Y este otro, que no lo habéis nunca, pero había, que es de un grupo de LinkedIn. Ah, bueno, es que ayer lo intenté abrir, pero es verdad que tenía que buscar mi cosa de LinkedIn y esto de tener siempre abiertas las sesiones, no pierdo todas las contraseñas. Entonces no me pude meter. Pero bueno, realmente me pareció muy interesante porque hay un grupo de LinkedIn de actores, o sea, de empresas, entidades, etcétera, que trabajan en la contratación social con impacto, ¿vale? Con lo cual, bueno, esos documentos me pareció muy interesante que también eso, que accedáis a ellos para ver que es una política de verdad nada nueva, muy potenciada por la Unión Europea y por la Comisión y bueno, que muy, muy, muy bien valorada en todos los aspectos. Y por mi parte del taller terminamos y así entramos un poquito en hora en la última mesa. Esto es una gincana, ¿eh? Hoy. ¡Hala! Arriba. Bueno, pues que suban entonces, por favor, Odón, Jesús y Fara. Y vamos con la última fase ya de la jornada, la parte técnica. Perdón. Toma, toma, porque yo flipé con lo de LinkedIn. Estoy como con la inteligencia artificial de mi presentación. Estoy totalmente impresionada. Bueno. Ok, gracias. Bueno, pues ahora os presento. Como caemos? Venga. A ver, esto va para aquí, vale. Bueno, pues estamos ahora en una mesa técnica. Ya no va a ser de cosas de políticos. Pero bueno, pues no, que fueron muy buenos, ¿eh? Que no dijeron, no se pusieron a hacer discursos. Ya os dije que además había dúas persoas que estaban, que tiñan un componente técnico brutal, porque son dúas mulleres que xa estaban traballando na Xunta en contratación ata fai 2 días. Entón, ben, entón, a mesa técnica chámase Retos e Boas Prácticas. En teoría, trátase un pouco tamén de deslavazar un pouco o que tiñamos falado. E acompáñame neste caso Farah Lisa Megazi, non sei se digo ben o teu nome. Ah, perfecto. Perfecto, ok. Que é a subdirectora de Economía Social. Antes xa foi xefa de servicio de Fomento de Empreo de Economía Social e que é xefa de servicio de réximen xurídico, cual leva vinculada a temas de economía social casi toda a súa vida profesional, polo que vexo. Despois tamén temos ao don López López, que é un enxeñeiro técnico forestal, pero que o trouxemos ao lado oscuro da xestión na administración pública. Estuvo traballando en varios distritos forestais de Galicia e no ano 2019 se incorporou á Dirección Xeral de Planificación e Ordenación Forestal como xefe de servicio da propiedade forestal e dende o 2021 tramita, entre outras cousas, as obras en montes de xestión pública, vale? Que tamén teñen moita vinculación cos centros especiais. E tamén temos a Jesús García Blanco, que xa empezamos a ser casi parella de feito nós todos neste tipo de actividades, que, bueno, ten un currículum así como impresionantemente maravilloso, vamos, licenciado en Dereito pola Universidade de Santiago, licenciado en Ciencias Políticas pola Universidade de Salamanca, máster en Administración de Sociedade da UNED, letrado por oposición da Comunidade de Castilla e León, letrado do Consello Consultivo de Castilla e León e do Tribunal de Recursos de León, letrado do Consello Consultivo Galicia e agora vocal de Tribunal Administrativo de Contratación Pública da Comunidade Autónoma de Galicia, do TACGAL, que é o que resolve todos os recursos nunha primeira instancia que se interpoñen contra as actuaciones de calquera administración pública galega. Bueno, non de calquera, pero sería moi largo acotar. O caso é que é como unha primeira instancia prexudicial, digamos, de resolución de conflictos en contratación. E, bueno, con eles vamos a falar, xa vos digo, de boas prácticas, de como mellorar as cousas dun punto de vista técnico. E a primeira pregunta é un pouco así máis ambigua, de que en que medida credes que a actual lei de contratos axuda a usar moito a contratación reservada como recurso para utilizar cláusulas sociais, e se vedes algún problema que pueda ser mellorado. Se queres empezar. Empiezo yo. Vale. A ver, yo creo que la actual ley de contratos, la 9/2017, sí ha sido un avance con respecto a su antecesora, ¿no?, la 3/2011. Básicamente porque desde el artículo 1 pues, incluye, ¿no?, de forma transversal y preceptiva pues, esos criterios tanto medioambientales como sociales, ¿no? Y eso lo estamos viendo a lo largo de la propia norma en varios artículos, pues qué tipo de contratista desde la administración queremos contratar, pues con los criterios de adjudicación, ¿no? Una vez que se ejecute, cómo queremos que se ejecute con esas condiciones especiales de ejecución. Entonces, yo creo que con respecto a la anterior norma, incluso en temas donde a lo mejor no se mencionaba directamente, y a lo mejor lo que voy a decir ahora es porque vengo directamente de economía social y siempre estamos intentando, bueno, eso, fomentarlo, visibilizarlo de alguna manera, y el hecho de que muchos artículos de la actual ley nombren directamente con nombre y apellidos a los centros especiales de empleo o las empresas de inserción y no digan entre líneas, bueno, pues esa inclusión o las personas pues excluidas, o que se digan las cosas con nombre y apellidos. Etiquetadas. Yo creo que eso sí es uno de los avances fundamentales, incluso en trámites intermedios como la... Sabéis todos en el artículo 71 de las prohibiciones de contratar, en la anterior ley, en el texto original, era hasta potestativo. A día de hoy, bueno, pues esa declaración responsable que simplifica la vida a todo el mundo, desde las entidades hasta la administración, yo creo que también es un avance notable para ir, pues, incidiendo un poco en qué tipo de contratos queremos y cómo podemos implementar aunque voy a decir algo de la ley de contratos, a mí personalmente, y yo creo que a mucha gente, es una ley muy técnica, muy farragosa y seguramente hay mucho espacio de mejora, pero yo creo que sí que hay avances en cuanto a esa posibilidad de llevar a cabo contratos reservados. Además, incidir no que dixemos sempre, que é un contrato perfectamente idéntico aos demais, que non hai que facer ningún trámite especial, sí. Agás que os destinatarios están acotados e quitar a garantía e poñer o nombre, nada máis. Son os tres requisitos que non requiren ningún trámite, unha burocracia especial, nin ninguna acredita, nada máis. Jesús, ti que opinas sobre este tema? Sí, bueno, hola. En primer lugar, nada agradecer a invitación a participar. É verdad que xa parecemos parexa de feito, pero bueno, nada, moi agradecido pola invitación. E un pouco ao fío do que comentabas, eu penso que a contratación estratéxica é unha realidade xa, o artigo 1 da Lei de Contratos pois está aí, xa as directivas, a cuarta generación de directivas de 2014 ya lo establece como una apuesta decidida y con una terminología, estaba revisando yo la anterior generación, y hablaba de la posibilidad de reserva a trabajadores afectados, sean personas discapacitadas que debido a la índole o a la gravedad de sus deficiencias no puedan ejercer una actividad profesional en condiciones normales. Yo creo que el lenguaje ahora, eso fue en 2004, es decir, ahora las directivas de 2014, bueno, pues no se circunscriben ni definen estas situaciones y lo amparan. Tenemos precedentes del Tribunal de Justicia de la Unión Europea que perfectamente, la sentencia Conoce, por ejemplo, teníamos alguna otra también, alguna previa por aquí, Unitron Escandinavia, Telecom House, en fin, que sí que se permite la posibilidad de la reserva de contratos, se apuesta por ella, no... Es decir, no plantea mayores problemas como concepto. Luego aplicarlo, pues probablemente sí. Y vemos que se sigue aplicando también por legislador. Aquí, la ley de residuos, que es la que hablábamos, no sé si hablaremos un poco después, pues todavía la ley de 2002 establece expresamente una ley verde, una medida social, bueno, me gusta definirlo un poco así, ¿no? La obligación de reserva de contratos en materia de residuos, recogida, tratamiento y transporte de residuos textiles, mobiliario y enseres. Por lo tanto, yo creo que sí, que es una medida que está recogida en la disposición adicional cuarta, también da lugar a mucha literatura y a muchos problemas jurídicos y demás. Bueno, para empezar, lo comentabas también, una ley farragosa. Habla de contratos reservados de disposición adicional cuarta, creo que es la 37 para los contratos reservados, pero son los reservados secretos por razón de interés nacional. En fin, no podía inventarse el legislador dos términos, ¿no? Para... Ayer, cuando estaba haciendo la presentación con esa IA tan fantástica que os he comentado, yo al principio puse contratos reservados en la LCP y me salieron los contratos reservados, los fondos reservados del CSIC. O sea, me generó una cosa totalmente distorsionada que dije yo, Dios mío, ¿de qué está hablando? Y luego ya puse reserva de contratos y ahí ya atinó perfectamente. Pero bueno, que las IAs también tienen sus cositas. Sí. Sí, además poner reserva de contratos es un momento que sale todo. Que a veces... Es aquellas que por su materia oscura merecen... Y yo, quita, ¿qué es eso? Sí, no estamos hablando de eso. Sí, pero resumiendo, yo creo que sí, que la Unión Europea es consciente de ello. El Consejo Económico y Social de la Unión Europea también se pronunció desde hace muchos años, que era una medida a la reserva de contratos, y yo creo que hay que, pues eso, pues que seguir caminando, claro. Y Odón, ahora cuéntanos, porque vosotros en vuestra consejería tenéis mucha experiencia de contratos reservados en temas de desforestación, supongo, temas de desbroces. Bueno, cuéntanos, ¿qué es lo que hizo que empezarais con este proyecto, con esta tipología, digamos? Foi Xoan España. Foi amigos. Básicamente. Cando empecé a traballar no distrito do Barbanza, ao pouco de estar alí, asesoramos a Amicos en temas de montes veciñais, non? Amicos sempre tivo claro que o monte era pois, un sitio por onde expandirse, unha fonte de traballo. Empezamos asesorando en materia de propiedade forestal. A partir de aí fómonos coñecendo e fomos que é importante coñecerse, saber cales son as capacidades de cada un. Eles foron crecendo, foron avanzando, cada vez demandaban de nós pois máis cousas, houbo camiños que remataron en nada, houbo outros que colleron moita forza, pero de todos sacaron unha experiencia e nós íbamos vendo como as súas capacidades crecían ata o punto de pois, decidirnos a por presión tamén, é certo, é dicir, nos acompañan eles para que decidamos comezar co primeiro contrato reservado, que son contratos de silvicultura en monte, nos montes que xestiona a Xunta de Galicia. Por toda Galicia ou en... Comezamos reservando e por agora reservamos en Coruña e Pontevedra, que é onde temos un pouco pois eso, a masa crítica de empresas que poden acceder a eles. Uh -huh. Que non funciona o meu micro, eh? Ah, perdón. Este. Vale, tipos de contrato, bueno, silvicultura, xa vería. Silvicultura, ata o de agora, Estamos valorando outras opcións, pero ata agora sempre reservamos contratos menores, de 40.000 euros máis IVE, dous ou tres por ano. Estamos en pleno cambio de fondos, non? Claro. Pasamos de FEADER a PEPAC, co cal tivemos o ano pasado un pequeno baixón, agora pensamos recuperar. Son contratos que por empregar fondos europeos precisan de tres ofertas, polo menos de invitar a tres empresas. Iso para nós é moi importante en relación ao rexistro e a Pero non é obligatorio. Bueno, o tedes Nós temos como que invitar, nós temos que invitar. Norma Ao ser fondos FEADER, bueno, ao ser fondos sí, FEADER. Temos que invitar. E nada máis. Bueno, hai alguén hai xente por aí de fondos que ao mellor non está de acordo con eso de que obrigatoriamente teñan que ser tres ofertas con FEDER, pero bueno, é mellor facelo porque os auditores logo pensan que sí, aínda que coido que non. Pero bueno, ese é outro debate. Fara, das reunións que tivechedes, que ti estiveches un pouco pendente, no, da comisión de seguimento. Cales son as dificultades que se atopan ou que detectades así dende a Consellería para tramitar a execución destos contratos? A ver, lo que es la tramitación, era algo un poco lo que comentabas al principio. La tramitación de los contratos reservados no tienen nada más que en la propia denominación indicar que es reservado. Luego es exactamente igual, sin lo que decías de la garantía definitiva, que a mí me parece un avance también para la viabilidad económica, teniendo en cuenta que son entidades que tienen que reinvertir en su propio objeto social, ¿no? Entonces, pues es una ayuda que allana el camino para que sea también más factible, para que se puedan presentar. Yo, desde Economía Social, debo decir que en cuanto a tramitación e ejecución, no tenemos ninguno. También es verdad que estamos allí, estamos ya con los propios registros, tenemos la información mucho más a mano y en ese sentido no le veo ningún tipo de problema. A lo mejor ya fuera de lo que es una ejecución o tramitación desde la administración, un poco creo que lo comentabais al principio de la subrogación, Sí. Puede ser pues que si hay que subrogar y el adjudicatario al final es una empresa de inserción, un centro especial, que no se difumine ese porcentaje de reserva que tienen que tener en su plantilla, ¿no?, de determinados colectivos, pues que no les afecte en cuanto a su cualificación. Y luego el sector de actividad. Hay que conocer, claro, y de ahí viene pues parte del catálogo y toda la información que tenemos que difundir desde la Consejería de Empleo. Conocer los sectores de actividad, lógicamente, claro, hay que saber, pues, este tiene encaje, pues tenemos centros especiales, tenemos empresas de inserción que lo puedan llevar a cabo, ¿no? Sí. Y bueno, yo en cuanto a tramitación puramente administrativa, desde No luego, hai no veo ninguna. Odón, tú non atopachedes ningún obstáculo tampouco para facer este tipo de contratación? É extremadamente sinxelo, Pois, baixo o meu punto de vista. É dicir, non ten nada Vale. ningún requerimento Eso especial. creo que quede moi claro. Sí. Para todos os reticentes en esto, porque, bueno... Antes facías referencia á contratación reservada de residuos e de textiles que estableceu a nova lei de residuos. Sí. Fai unha pequena pincelada así, que ti sabes moito desto, bueno, para contarle á xente un pouco de que, porque ese outro recurso que, bueno, vai vir a todas as empresas de inserción e centros especiais que se dedican a este tema, que vai ser tremendamente potente para a súa Sobre todo porque está dando mucha conflictividad. Primero a nivel de los tribunales de recursos y ya está llegando a los tribunales superiores de justicia. De hecho, bueno, está pendiente, yo creo que de que, bueno, que se tenga por preparado el recurso de casación e unificación de doctrina, pero resumidamente, bueno, la ley de residuos, la ley 7/2022 establece una disposición adicional, bueno, siempre están por ahí ocultas las reservas que hay que ir buscando, no sé por qué nos, bueno, no sé, otro tipo de subrayado y demás, pero bueno, básicamente se engarza esa disposición adicional con la disposición adicional cuarta de la ley de contratos y, bueno, muy resumidamente dice que para los recogida, transporte y tratamiento de residuos textiles, mobiliario y enseres deberá hacerse preferentemente a través de contratos reservados, centros especiales de empleo, de iniciativa social o empresas de inserción. Excepcionalmente se admite que no sea así cuando se justifique suficientemente por parte del órgano de contratación y dice de la administración contratante. Bueno, la técnica normativa de la disposición, lo comentamos alguna vez, no es la más clara del mundo, pero bueno. Permite este tipo de excepción y, por supuesto, cabe recurso especial. Otra cosa que también, bueno, al hilo de esto, también quería decir que estos contratos son normales y tan normales que cabe recurso especial si pasan los umbrales de 100.000 euros en suministros o servicios, 3 millones de euros en obras y demás. Y, bueno, pues hay una doctrina que también se está generando por parte de los tribunales que bueno, pues intenta clarificar. Por supuesto, las resoluciones de los tribunales administrativos están sujetos a la jurisdicción contenciosa y diga el Supremo o el TSJ nuestro y demás, pero bueno, sí hay algunos avances, yo creo, algunas resoluciones que yo creo que son de interés. Pero en relación con esta de los residuos, pues nos han llegado ya al TACGAL varios recursos, también el resto de comunidades, de hecho, la última reunión de coordinación de tribunales se planteaba, en el que hay una cierta reticencia, lo cual nos choca un poco, pues un poco por lo que estáis hablando, ¿no? Son contratos normales que se ejecutan de una manera normal, que no plantea mayores problemas, pero hay una cierta reticencia y, un poco por simplificar, es el problema ahora, el que de la cuestión es hasta dónde se entiende justificado o excepcional que no se haga vía contratos reservados. Yo, desde mi punto de vista, las explicaciones que se dan desde las entidades locales son siempre las mismas, por lo tanto, la excepcionalidad no puede convertirse en la norma general. Si siempre es la misma, sí. No sé, podríamos hablar, pues no sé, que no haya mercado o que no, pero siempre, no es que queremos un solo interlocutor, es que lo hacemos solo con un solo contrato, no es que... Claro, copiando ese informe va circulando por todas las administraciones y realmente no se lleva a efecto. Y yo creo que si se estudia más la tramitación parlamentaria de la disposición, era una apuesta clara porque este tipo de servicios se haga a través de la contratación reservada. Entonces, bueno, tenemos para la resolución 3223, que no sé, está haciendo bastante ruido, no sé si nos favorece o no, pero bueno, porque es verdad que, bueno, básicamente lo que decíamos, es una medida del legislador y por lo tanto hay que aplicarla, se podrá estar de acuerdo o no, pero inaplicar una norma de rango legal es que, vamos, no nos quedaba mucho más tampoco que hacerlo. Pero bueno, soy consciente también, lo estábamos comentando antes, que ya se está empezando también algunos tribunales a decir, bueno, pues está justificado, el órgano de contratación sabrá un poco lo que pasa con la división en lotes, ¿no? Pues si el órgano lo justifica medianamente, aunque yo se advertiría que tampoco queremos un solo interlocutor, es más antieconómico, tal, porque precisamente todas y cada una de las explicaciones genéricas que se dan, si se ve la tramitación parlamentaria, es que es precisamente lo que se decía. No, son beneficios sociales, beneficios ecológicos, beneficios de todo tipo y bueno, estamos un poco... Y está probada la bondad de la medida. Sí. Es decir, que no, aunque te resistas. No sé, hay a veces gente que es experta en la resistencia, en decir no a todo, y entonces ahí estamos. Odón, me gustaría saber, independientemente de que esto es un mandato legal y que, bueno, que es obligatorio para todos, no sé si recibís vosotros como órgano de contratación o como entidad el feedback de los beneficios que supone hacer una contratación reservada frente a una contratación con otro tipo de empresas. Es decir, si veis algún valor plus, o si lo percibís, o si se os llega, si se transmite, el tener algún valor plus ese tipo de contrato respecto a hacer una contratación con una empresa que no sea de estas características. Home, eu a nivel personal sí que o vexo. Claro, a nivel personal xa, claro. Entendo que sí, pero creo que non está ben artellado o sistema para que percibamos os xestores e perciba incluso a sociedade os beneficios destes contratos. Es que eso é verdade, es que necesitamos como informes de retorno, informes de por qué é bo todo facer isto. É certo, a nivel persoal, estou seguro de que moita xente dirá, bueno, pois mira, que ben, non? Porque sei que estou traballando para que esta empresa funcione mellor, para que teña unha cartera de clientes máis amplia, para darlle pero é certo que, bueno, si é necesario a mellor concienciar aínda máis, sacando ese tema persoal de produto persoal de facer as cousas ben, ou mellor que un sabe, pois sí, ter o retorno máis claro, non? Dos beneficios que hai. Antes se falaba na mesa da necesidade de ter ese tipo de informes, non? E si saliu do secretario un pouco o compromiso de traballar nese tema. Cal crees que é a reticencia dos empregados públicos para non usar contratos reservados? Descoñecemento, moito. Yo creo que eso puede ser a lo mejor una variedad de ellas, entre ellas, pues eso, a lo mejor el desconocimiento de la propia, a lo mejor, normativa en cuanto a contratación reservada, falta de formación, quizás, que supongo también indicaría el secretario que estamos ahí, pues con los cursos a través de la GAP que sean específicos de contratación reservada. A lo mejor también puede ser que en algún caso pues ese miedo a lo mejor a que quede desierto, puede ser en algún momento, o que el precio consideren que puede ser más elevado para el servicio contratado, que estoy totalmente en contra de ese argumento. Sí, tamén se fai igual. O que sea más difícil la tramitación cuando es exactamente igual que un contrato ordinario. Claro, yo creo que puede ser multitud, depende a quién le preguntes, pero es un poco la idea de buscar cuáles son esas deficiencias o faltas, carencias y subsanarlas. Pues si es formación, pues a través de cursos o... Claro, o sea, dejar claro que es exactamente igual que cualquier otro contrato, pues con ese valor añadido social, ¿no? Que... Bueno, está claro que o Don coñeceu Amicos porque chamaron á porta. E tedes que aporrear moitas portas, eso tamén sempre os digo. Pero o tema do catálogo, Fara, que nos dis de todos esos proxectos? Sí, Conta. A ver, estamos aí en... Porque o catálogo é unha ferramenta imprescindible para que isto fluya un pouquiño máis. Sí, a ver, el catálogo, sabéis, de economía social es un mandato de la Ley de Economía Social gallega y también estatal, donde aparecen, pues, tal como indicaba antes Elena, ¿no?, todas las familias de la economía social. Si podemos utilizar eso como una herramienta, evidentemente, para poner a disposición de los órganos gestores información, pues, actualizada y específica para la contratación reservada, pues con los TPVs que, vamos, ayudaría yo creo que muchísimo. Claro, evidentemente estamos en trámites y ver todas las posibilidades, ¿no? Mientras no se lleva a cabo, bueno, habéis visto todos el catálogo tal cual está ahora, pero mientras tanto, por ejemplo, disponemos en la Consellería de las asesorías virtuales, en el caso de centros especiales. Se ha propuesto crear una para las empresas de inserción también, que yo creo que también tiene que existir. Ahí, por ejemplo, sí aparecen los sectores de actividad. Hay un buscador por mapa o podéis entrar directamente en el buscador y buscar por actividad, es público. Y también después en la web de la Consellería, bueno, viene un desglose a lo mejor menos completo que en la asesoría virtual. Y por supuesto, si cualquier órgano gestor tiene dudas de algún tipo, tenemos los registros en la Consellería, tanto de centros como de empresas de inserción, y os podemos enviar, pues, el Excel con los datos necesarios que necesitáis a lo mejor para pues, pensar si ese contrato encaja en que sea reservado. Hasta que se actualice el catálogo, claro. Pero mientras tanto... Es una promesa que también tenemos ya, que sacamos esta jornada, ¿eh? En voz alta ya está. Jesús, hay resoluciones de tribunales contractuales que han resuelto varios problemas de dudas metodológicas de aplicación de la norma, como era, pues eso, la posibilidad de para hacer lotes con o no, de la motivación, el tema de hacer UTEs entre ellos, con empresas de fuera, la subcontratación, qué juego tienen las empresas de inserción y los centros especiales de empleo con la subcontratación a empresas, en fin. Cuéntanos resoluciones que te parezcan de interés y que resuelvan así en cuatro plumazos, así, dudas. Sí. Bueno, rápidamente, desde el punto de vista del TACGAL tampoco hemos tenido muchísimas, la verdad, y bueno, comprobando un poco cuál es, es decir, son contratos que sí que habría recursos especiales, suministros o servicios más de 100.000 euros y demás, y no ha habido mucha conflictividad en lo que respecta al tribunal. Uno en el año 2017 sobre, bueno, cuando no estaba adoptado por una entidad local el compromiso de contratos reservados, pero bueno, también lo habíamos hecho antes en Castilla y León y prácticamente todos los tribunales, aunque no haya el acuerdo que se habla de la disposición adicional cuarta, cualquier poder adjudicador puede reservar contratos. Bueno, no fue excesivamente novedosa. Alguna cuestión, bueno, yo creo que fue también un error de la convocatoria, que se decía que era un contrato reservado, pero después, bueno, las tengo por aquí apuntadas si tenéis interés, en los números y demás. La 1.24, que se decía que era un contrato reservado, pero después, examinando los pliegos, no había ninguna reserva, cualquier empresa se podía presentar, bueno, fue una cuestión menor. Sí, en cambio, bueno, y recientemente la 116.24 se planteó el problema que yo creo, un problema que yo creo que es el problema y que estamos pendientes a que se resuelva de una vez por el Tribunal Supremo, que es en relación a si las reservan para centros especiales de empleo de iniciativa social o no. Bueno, rápidamente, el Tribunal Superior de Justicia del País Vasco elevó cuestión prejudicial al Tribunal de Justicia de la Unión Europea. Todos pensábamos que nos iba a solucionar el problema, le contestó a la gallega y le devolvió la pregunta. No, en principio no, pero usted tiene que comprobar una serie de cosas. El Tribunal Superior del País Vasco dijo que la ley, que la literalidad de la ley, bueno, que no se permitía esta bueno, reserva a centros especiales de empleo de iniciativa social. Tenemos alguna sentencia del TSJ de Cataluña, por ejemplo, que dice que sí. Bueno, la cuestión es que está pendiente de resolución. Hay muchas cuestiones en la ley de contratos, me supongo que todos los que la manejáis aquí estamos pendientes ya de que se resuelva de una vez por todas por el Tribunal Supremo. No podemos estar resolviendo a través de principios generales del derecho a la proporcionalidad también, no sé si a algunos os suena las certificaciones energéticas de tal, lo que es proporcional, lo que no, bueno, es que lo que es proporcional para el órgano puede no serlo para el tribunal y después para el Tribunal Superior de Justicia, luego para el Supremo, en fin. Yo creo que necesitamos ya certeza, ya lleva más de 5 años la ley en funcionamiento, pero bueno, es la realidad. Pero al margen de que nosotros no tengamos yo no soy consciente, vamos, en los años que llevo aquí, pero se ha habido algunas resoluciones, ya incluso antes de la ley de contratos, el informe de la Junta Consultiva del 16/11 habla de que la reserva es una condición de aptitud, por lo tanto no estamos en solvencia, hay que ser centro especial de empleo, empresa de inserción para poder venir a los contratos reservados. Se habló también sobre las posibilidades de la subcontratación, también el País Vasco, el OARC, en la 129 de 2019, habló de que cabía prohibir la subcontratación. Bueno, supongo que todos los que estáis aquí somos conscientes de lo que se expone en esas resoluciones. Claro, si yo me presento como centro especial de empleo, pero voy a subcontratar toda la prestación, al final, bueno, pues es, no sé, un fraude de ley, no sé cómo lo podemos llamar, pero realmente no es. Incluso este informe de la Junta Consultiva hablaba de establecer un límite en torno al 20%. Tenemos, bueno, también creo que lo comentabais por ahí también, es decir, está la reserva de contratos, pero nada impide que cualquier centro especial de empleo, empleo de inserción, se presente a una licitación que no sea reservada. Hay también alguna resolución que lo dice, me refiero al 99 y el 132, dicen que no se puede establecer ninguna limitación por la naturaleza jurídica de la entidad empresa, salvo la disposición adicional cuarta, pero yo creo que comentabais alguna experiencia, es decir, nos presentamos, bueno, nos bregamos con empresas de tú a tú y vamos a contratos que no sean reservados, que entiendo que es lo que se trata de lograr. Ojalá no hiciese falta este tipo de medidas, ¿no? Tenemos también alguna otra del Tribunal Central que no solo cabe la reserva a centros especiales de empleo, sino que tiene que ser de acuerdo con establece la ley a las empresas de inserción. Andalucía tiene una también, me parece interesante, la 5021, vamos, si no os lo dejo, te mando una nota sí. Y en relación que se aplica preferentemente el convenio colectivo de centro especial de empleo, aunque haya uno del sector, en este caso de la limpieza y demás. Bueno, hay algunas cosas interesantes y también está encima de la mesa, que creo que lo habíais comentado, el tema de la subrogación, tanto de quien subroga es el centro especial de empleo como el si tiene que subrogar el centro especial de empleo. Ahí, bueno, hay, si queréis lo comentamos después, pero bueno, dentro del Central y el Tribunal de Madrid, cuando se aplica el 132, bueno, es que es verdad que es muy técnico todo esto y no sé si, pero bueno, si la subrogación se aplica, si procede la subrogación o se aplica directamente porque dice el 132, bueno, los temas de subrogación en este caso yo creo que, bueno, además en el día a día supongo que sois conscientes de eso, que es lo que más problemas plantea, y no sé hasta qué punto un tribunal administrativo está en condiciones de resolverlo, porque eso es derecho laboral, vamos, no... Sí. No, entonces, es que ahí entra el Estatuto de los Trabajadores, claro, es que a veces nos metemos los convenios ahí, colectivos, claro. Y entran figuras que son totalmente ya puestas y ajenas. Jurisdicción social, efectivamente. Pero bueno, hay cosas, yo creo que se está perfilando y suele haber bastante unanimidad a la hora de poner encima de la mesa este tipo de cuestiones. Los tribunales los solemos reunir una o dos veces al año, no más, pero bueno, no es lo que plantea mayores conflictos. No, y suelen ser bastante favorables generalmente a una interpretación totalmente abierta a que los reservados no tienen sí, muchas limitaciones, quiero decir que... Desde el punto de vista del recurso se tramita exactamente igual que cualquier otro, es claro, decir, igual, y se mira exactamente igual que cualquier... Esta gente que recurre de que se está coartando la competencia o la libre concurrencia de otras empresas o que los porcentajes, como el de la ley de residuos, es limitativo por arriba y que no puedes contratar más del 50% del importe de adjudicación, realmente, pues claro, es esa gente que, digo yo, tiene mucho tiempo para recurrir todos los días, pero bueno, que sabes que no va a llegar a ningún lado porque es cierto que dicen, oigan, porque que no es limitativo, o sea, pueden hasta el 100%, pero generalmente suelen ser interpretaciones favorables casi siempre a que los contratos reservados salgan adelante, ¿no? En ese aspecto, sí. Pues bueno, a partir de aquí, yo no sé si queréis añadir... Ah, bueno, te quería preguntar, a ver, ¿tú ves algo mejorable en todo esto? Como, aparte de lo del catálogo, que ya lo tenemos todo claro. Que es, con eso vamos a avanzar mucho, pero ¿hay alguna herramienta, pues actividades formativas, yo qué sé, alguna cosa que se te ocurra que pueda ayudar a impulsar más esta política? Eu creo que temos que profundizar no contacto e no coñecemento mutuo. Mutuo, sí. E nós temos unha actividade bastante especial, non? Contratos de obras, son contratos serios, son contratos relativamente duros. Sí que creo que ese contacto fará que ao mellor algunha empresa de inserción ou algún centro especial de emprego sí se anime a entrar no noso sector, onde temos unha, por outra banda, unha fortísima deficiencia de traballadores no mercado libre, quero dicir, non, é dicir, en este momento alguén que saiba manexar unha motoserra ou unha desbrozadora ten traballo automáticamente, non ten que buscalo, é dicir, hai paro cero no sector. Entón sí que creo que conviría ver de impulsar de algunha maneira. Obviamente nós temos que publicitarnos, pero carecemos de capacidade de interlocución co sector, non? Así como sí que o temos co sector forestal, pero con centros especiais de emprego ou con empresas de inserción laboral carecemos desa interlocución para contarlles como vai o noso sector, que perspectivas hai, que campo de traballo ofrecemos, en que volumes. Pois esas corrientes de información e de interlocución entre as empresas e a administración é certo que son unha vía, bueno, moi importante para potenciar un pouco isto, porque si o que ti dis. Además, mira, no caso da silvicultura estaba pensando, jo, es que encima es que matamos dous paxaros nun tiro, porque temos criterios medioambientais e criterios sociais nun mismo contrato. <laughs> Xa, bueno, que veña a Unión Europea, que o vexa, de boa práctica. Entón, sí, pero a interlocución, a ver, casi todo, a conclusión que máis sacamos é que era o obxecto destas xornadas, no? Que nos coñezamos. O tema é a falta de coñecemento mutuo, efectivamente. Entón, o tema, xornadas como esta de hoxe, que, bueno, pues podemos repetir periódicamente para darlle un poquiño máis de tal, son, coido que moi necesarias para potenciar esta política que entendemos todos, e creo que de aquí salimos todos pensando que son políticas beneficiosas de gañar todos, a administración como consumidor, as empresas como productores e como economía social, etcétera. Entonces, non hai ninguén que perda. Pois non sei se queredes engadir algunha cousa. Se non, pois eu creo que xa estamos aí no tempo de pechar. Non sei se hai algunha pregunta do público que vos gustaría facer. Sí, alí ao fondo. Hola. Bueno, máis que unha pregunta é unha vivencia que tivemos fai pouco. É polo tema dos recursos, que, bueno, os que presentamos así bastantes licitacións, fas un seguimento ás veces de licitacións ás que non te presentas, a ver como van e tal. Moitos recursos quedan fora por temas de non cumprir os prazos de presentación, que creo que son 15 días dende que se publican os pregos, cando é un recurso sobre os pregos. Vimos de vivir unha cousa recentemente na miña entidade, donde detectamos que a entidade que estaba licitando fixéronselle unhas consultas e ademais o tema é relacionado co que acaba de explicar Jesús sobre a quen van dirixidos os contratos reservados, non? Entonces había unha pregunta que para nós era moi importante que se respondera, que era se os centros especiais de emprego con ánimo de lucro se podían presentar a esa licitación, aínda que fora reservada. Bueno, pois detectamos claramente e que consideramos, ou a interpretación parece que de maneira interesada, a administración, neste caso, tardou moitísimo en responder a esa pregunta, de maneira que cando respondeu, solo tiñamos un día para interpoñer o recurso. Entón, as entidades ás veces quedámonos cas mans vacías porque nun día fomos capaces de interpoñer ese recurso, nun día porque, bueno, tiñamos aí un xurista que, vamos, xa o tería medio escrito. <laughs> Pero moitas veces, cando somos entidades que non temos experiencia neso, ou que non temos un departamento xurídico aí, temos poucas ferramentas para porque ás veces a administración tamén é moi pícara. Era unha resposta Ás veces. Era unha resposta moi fácil de dar e tardaron 15 días en responder a esa resposta, e cando responderon dixemos, madre mía, aquí sí que cabe interpoñer un recurso. E tivemos 24 horas para presentalo. Entón, que, jo, bueno, <laughs> solamente o digo como experiencia, pero que quizáis eso dos plazos moitas veces quedan recursos fora, que polo contido, pois. Es verdad. A ver, el sistema de plazos de recurso especial, es verdad que su nombre lo dice, pero no sé si somos tan especialísimos como las especialidades que tiene el recurso. Es verdad que los plazos, la disposición adicional 15ª, cómo computar y demás, pero bueno, resumiendo 15 días hábiles, ojo, siempre que no sean fondos Next Gen, si son fondos Next Gen son 10 naturales, o sea que todavía peor. Bueno, pues no quiero seguir porque se está rumoreando que quizás pudiese establecerse el régimen general de 10 días. A mí personalmente, bueno, iba a decir, personalmente no me parece, personalmente me parece bien porque se inadmitirá muchos más y trabajará menos, pero honestamente, <laughs> 10 días naturales para un contrato potente, complejo y demás, pues es muy poco, muy poco. Y a veces lo que dices tú también, cuando el propio órgano de contratación a veces pues no resuelve como debería resolver en los plazos y demás, que también lo padecemos, a la hora de que nos manden el informe o el expediente, que el plazo es de 2 días, un día si son fondos Next Gen, es que los plazos son un poco locos. Sí, sí, a ver, el otro día llamaba también un órgano de contratación y decía, oye, 2 días que es que nos ha presentado aquí un recurso analizando la memoria económica y tal, intentamos ser razonables y efectivamente, si se entrega en algún caso particular, pues, o sea, se envía, pues algún, bueno, pues pasando este plazo de 2 días no pasa tampoco nada. Pero bueno, lo que dices, pues efectivamente no será una buena práctica administrativa, lo que habría que hacer, pues sería irlo preparando. Es verdad que a veces te hacen trabajar en balde, porque si te llegan a responder lo que estabas preguntando, pues ya no deberías, efectivamente, no debería de ser. Pero sí me parece importante el hecho de que, bueno, que lo que dices 15 días, pero ojo que si son fondos europeos, el plazo es de 10 días. Solo te podría salvar si se confunde, que también suele pasar, el órgano de contratación y te da 15. Si te da 15, lo que consideramos desde el tribunal es que ya solo falta que sea la propia administración la que trate, bueno, a veces no es motivadamente, a veces es que coges el modelo, ¿no? Le das a notificar, tiene usted 15 días. Si el acuerdo de exclusión, de adjudicación y demás, te dice que tienes 15 días, sí, o sea, son 15 días, pero ojo porque si no los pliegos, o si son fondos Next, el plazo es de 10. Y en cuanto a la respuesta, pues efectivamente, es una faena porque te hacen trabajar, si te responden de lo que tú dices, no presentas el recurso, y si no, pues tienes 24 horas. Pero, bueno, ineficiencias que no se deberían de producir. As empresas tedes que saber que cada vez que presentades un recurso, alguén se muere un angelito en el cielo, algo así, o sea, unha cousa así destas, así que pensa, porque hai un drama no órgano de contratación que é porque, ai, ahora temos paralizado o expediente, non podemos avanzar, vamos a perder os fondos, non vamos chegar, non vamos a poder hacer esto, tal, tal. Bueno, en fin. O problema capital de toda a vida, a falta de planificación que temos na administración pública. Se houvese unha planificación seria e previésemos perfectamente a voso dereito a recorrir, pois claro, lóxicamente non estaríamos sempre nos límites dos prazos de execución contractual que temos impostos polos orzamentos. Pero bueno, eso sempre é así. É así, bueno, é polo que aínda, o que di Jesús, que aínda están pensando recortar a norma xeral á excepción que eran os Bueno, es un rullo que lleva tiempo y demás, y a ver, una pretensión es verdad que habría más inadmisiones hasta que todos nos pongamos allá, pero bueno, es verdad que 10 días un contrato, pero pues pensemos un macrocontrato pues, de gestión de residuos, por ejemplo, estábamos hablando, ¿no? Sí. De golpe, que te presentan un recurso... bueno, pues hacer trabajar también a recurrente sábados y domingos, porque si no se le pasa el plazo, pues no es. Y en cuanto a los plazos, es verdad, pero también hemos de decir que tenemos en 13 días hábiles, estamos casi en el rank, en el podium de tribunales, o sea, estamos resolviendo, hacemos el esfuerzo por resolver, porque entendemos que es una faena para el órgano de contratación que se le esté parando, y cuando se recurre pliegos, exclusión, adjudicación, el mismo contrato a veces 3 recursos, pues bueno, pues a veces con el agua al cuello, al margen de que otras veces es problema de planificación también. No, bueno, problema de planificación ven polo susto de que, ai, nos recurriron, xa está, todo parado. Pero bueno, funciona así. Bueno, non sei se hai algunha pregunta máis, sí, outra. No, máis que unha pregunta é unha reflexión, non? É dicir, eu canto antes dixen que tiñamos experiencia en contratos reservados, pois deixamos de tela, sobre todo porque detrás de todas as cuestións que se están planteando, que son moi positivas, non? Eu creo que tamén ten que haber un cambio de paradigma fundamental, que é a cuestión do prezo, non? E é na preparación desas cláusulas, tanto técnicas como administrativas, se ten que traballar con prezos de mercado, basicamente, e precios actuales, non? Entonces, nós nos topamos dese contrato que tiñamos a reserva, porque non quería ir ninguén, seguramente, non? Non fomos porque era antieconómica, evidentemente. Pero non fomos por unha cuestión que dicían antes na primeira mesa de ese retorno ou non, senón que estaríamos por debaixo dos nosos custes, tanto sociais como laborais, non? Entonces, esta é unha cuestión fundamental que os centros especiais de emprego, a xente que estamos aquí das empresas e insercións, se deu ese paso da profesionalización de servizos, ese retorno económico e social tamén, e da administración, sobre todo local, se lle pide que sexan áxiles, porque despois xa está, nós temos procedementos abertos e temos contratos públicos abertos, simplificados, ordinarios, e te metes en toda esa interpretación que decía o ponente, de contratos da anterior lei de contratos con cláusulas que se revisan, que están en precario cando esa situación de facto non existe, e te tes que ir a determinadas circunstancias de orixen xurídico para que te den a razón e poidas cobrar, seguramente, non? Entonces, quero decir que todas estas xornadas eu me quedo que son tremendamente positivas, pero creo que temos capacidade de mellora sustancial, non? Esa é unha queixa que podería darse en outro foro de empresarios da CEG, porque precisamente é certo que a administración pública ten un defecto que é pretender, bueno, non actualizar prezos a medida que as cousas van cambiando, non adaptarse rapidamente aos prezos de mercado, e por eso temos tanta conflictividade na execución dos contratos, porque se sacan contratos máis por debaixo. Por eso, por eso. Ti tes que pensar que a administración é Inditex, queremos barato e rápido. O que pasa é que nós non podemos ir a Bangladesh a facer nada. Entón, ten que ser aquí. Entón, bueno, é certo que tedes que plantarvos e dicir, mira, es que isto é antieconómico. O sea, xa non é que eu reduza beneficios, es que isto non se pode sacar. Entón, por de aí tamén que hai ahora, bueno, o sea, a verdade é que a propia lei articula xa sistemas de que se entendan que hai ofertas que están por debaixo de convenio que non son admisibles, etcétera, no? Que poden estar incursas en baixa temeraria. Pero bueno, é certo que a administración é moi lenta á hora de actualizar prezos, adaptarse a situacións inflacionistas como as que tivemos recentemente ou situacións de crisis en donde, bueno, pues sí, a situación é que non se presentaba ninguén, porque non porque houvese moito traballo fora, que ás veces tamén é, pero sí porque o contrato é antieconómico. É un mal endémico tamén que temos. Bueno, non sei, se algunha pregunta máis? Por a vosa banda, non vexo máis. Vosotros queredes aportar algo, un final de festa? Xa rematamos. Yo desde Economía Social simplemente eso, pues fomentar y animar a todos los empleados públicos que penséis o si veis que tiene encaje o tenéis alguna duda, que contactéis con Economía Social mientras no esté el catálogo y que es exactamente igual que un contrato ordinario, que tanto los centros especiales de empleo como las empresas de inserción hacen una increíble labor social e incluso iría más allá, la disposición adicional cuarta, pues evidentemente con ese mandato es un acuerdo que hay que tomar por parte de todas las administraciones públicas, y la disposición adicional 48ª, que también, aunque sea potestativa, pues está infrautilizada, también es otra vía donde entrarían, aunque no lo dice el artículo directamente, pues entidades de economía social, ¿no? Aunque no se diga expresamente, pues se entiende que ese interés social o bueno, esa reinversión, o si no es una reinversión en el objeto social, pues que se haga el reparto en situación, pues, de igualdad, participación, que casi parece que describe una cooperativa, ¿no? En ese apartado. Pero esas reservas, tanto la obligatoria como la potestativa, Pues incide un pouco en que la Administración decida llevar a cabo, porque a pesar de que la ley de contratos es un gran generador de empleo, también es una forma de implementar políticas públicas, a dónde queremos ir, quién queremos que sea nuestro contratista, cómo queremos que lo ejecute y si podemos incidir en ese ámbito social, pues lógicamente yo creo que las dos asociaciones y todas las entidades están más que preparadas para asumir el reto de una mayor participación y entre todos pues seguramente podamos buscar espacios de mejora, ¿no? Bueno, ¿algo más que añadir? Bueno, yo simplemente añadir que además, sobre todo en las entidades locales, lo comentábamos también, yo creo que el último día que nos vimos, que beneficios sociales, beneficios medioambientales, cumplimiento de una obligación legal, pero incluso se le puede sacar cierto rédito político en el sentido que digo ahora, ¿no? Se está dando unas vueltas, seguro que vuestros alcaldes os preguntan cómo se puede favorecer empresas locales. Esto yo creo que es una medida también de acercar empresas cercanas. Se está con el producto de proximidad, está prohibido el arraigo y demás. No lo digo con el hecho de que solo permita centros especiales de empleo, pero precisamente por las características de estos contratos solo les va a interesar o probablemente les interese a centros que estén próximos al, o sea, que incluso un rédito político, me refiero en el sentido de favorecer la comarca, que es lícito también que lo piense pues, el alcalde o quien sea. Abierto que si quiere venir un centro belga, pues podrá venir, pero bueno, parece que por derivación y por naturaleza serán las del propio sector, es decir, como otro win-win más, ¿no? Para bueno, pues seguir apostando por la contratación reservada. Bueno, vosotros vais a seguir. Sí. Haciendo los contratos reservados, ya que fuisteis así, lleváis muchos años. Querría animar a quen teña dúbidas a intentar o sector forestal, porque creo que é un sitio onde a xente pode aprender un oficio, onde a xente pode sair despois a traballar nunha profesión bonita, claro. Sí, dura, pero bonita. Bueno, pues nada, damos un aplauso a Fara, a Jesús e a Odón. E aquí rematamos esta mesa técnica. Moitas grazas. Muy ben, muy ben. Bueno, nada, vamos a pechar. Ah, vale, claro. E xa, ahora falamos. Agradecemos a las mesas. Sí. Bueno, chegamos xa ao fin desta xornada, vale? Agradecer a Zara, a Odón, a Jesús, agradecer tamén aos ponentes da outra mesa, a Yolanda Amparo, a Pablo, e, bueno, como non, a nosa moderadora fantástica Elena, pola xornada de hoxe. E gracias a todos os que viñestedes aquí hoxe a, bueno, pois a ter un pouquiño máis de conocemento do que somos, non? Quedou evidente que temos que facer un traballo tanto pola nosa parte de darnos a coñecer e de intercambiar ese feedback de información, non? Cos distintos axentes que estades aquí da administración. Si que ao mellor botamos un pouquiño de menos porque tiñamos un número de inscripción bastante máis elevado do que dos que estades aquí presentes, e é unha pena porque ao final era unha xornada que, bueno, queríamola facer aquí e queríamola facer precisamente para que todos os técnicos que puideran estar aquí pois tiveran conocemento en primeira persona do que somos, non? Pero, bueno, creo que. Non deixa de ser unha Pero, como decía o secretario xeral, e Fara tamén, como o noso traballo é facernos visibles, amenazamos con facer máis xornadas como esta e perseguir a todos os que non viñeron hoxe. Exacto, e desde aquí, si podedes ir transmitindo esa información e bueno, e que animalos a que participen nas próximas xornadas, pois nós sempre estaremos moi agradecidos, non? Sí, en fin, que moitísimas gracias a todos pola vosa presencia. Agardamos que as ideas e estratexias que temos discutido hoxe se materialicen en accións concretas que fortalezan a inclusión sociolaboral das persoas coas que traballamos. Temos que agradecer especialmente, permitídenos, a Elena Barba, a nosa moderadora das dúas mesas, o seu apoio incondicional e o compromiso coa economía social. Tamén a Consellería de Emprego, Comercio e Emigración, especialmente a directora xeral e subdirectora de Economía Social. Como vedes, sin vos non conseguimos que isto se materialice de forma transversal o resto de consellerías. Necesitámosvos. Xa lle puxemos deberes a Pablo, colleu o guante e aquí estaremos tamén para facer o que nos corresponde pola nosa parte. Sí, e xa sen máis, bueno, agradecer tamén a esta empresa de economía social que nos bota unha man organizando este evento, a Urdime, e por suposto tamén aos traballadores de Cegasal, a Esther, a Monse e aos traballadores de AEGA, Jesús e Rocío, polo voso traballo. E nada máis. Vémonos na próxima e confiamos en que nos vexamos máis nos despachos tamén para ir, pois bueno, formalizando esta contratación pública reservada. Gracias a todos. Graciñas a todos.